O Bonzo 3, o Ciralla e o Bacor foron as mellores embarcacións da regata Ramiro Carregal Gran Faro de Corrubedo na 25ª edición desta proba que une Ribeira con Portosín. As rías de Arousa de Muros e Noia viviron esta fin de semana a emoción da vela. A regata Ramiro Carregal Rei cumpriu a súa 25ª edición e onte rematou a competición organizada entre o Náutico de Portosín e o de Ribeira. A cita arrancou o sábado e logo dunha intensa travesía dende augas ribeirenses ata Portosín, quedaba todo por decidirse na última xornada. Onte os veleiros lanzáronse ao mar nunha proba máis técnica. O vento non faltou a cita cunha intensidade de entre 8 e 12 nós, aínda que só o Bon 3 e o Peperetes Nortemar puideron acabar en tempo e forma esta travesía costeira, e foi o Bon 3 unha das embarcacións máis en forma da regata. O veleiro do náutico Punta Lagoa gañou todas as probas desta cita, facéndose co triunfo na categoría regata. O segundo lugar ocupouno o Peperetes Nortemar, dos Regatas de Galicia, que intentou facerlle fronte ao dominador da clase, e terceiro foi o Xiradella, do náutico local. En cruceiro regata, o dominio foi do Ciralla primeiro, do náutico de Sanxenxo, que se impuxo o Mauritania, do Arousa Norte, e o Camping Ría de Arousa, tamén do náutico pobrense. Mentres que nos cruceiro a vitoria foi para o Bacor, do Real de Portosín. No segundo posto quedou o Escora, tamén local, e completou a un podio moisonense o Montaraz. Antes da entrega de premios, Ramiro Carregal Rei agradeceu a participación da vintena de veleiros que non se perderon esta cita, que xa cumpriu un cuarto de século. Quiero agradecer a los regatistas, que sin ellos no habría regatas, y también a todos los que nos acompañan, que es lo motivo de vernos los viejos amigos y hacer las nuevas amistades. Os deseo a todos lo mejor. O promotor desta proba e impulsor da vela destacou que se trata dunha proba que amosa parte dos valores de traballo en equipo que ten este deporte. La regata une a los clubes náuticos de Portosín y Ribeira por la amistad que nos une a los regatistas y a los personajes. Se celebra en las aguas de la Ría de Arousa y la Ría de Oeiras, siendo el centro de la travesía el Faro de Corrubedo, que ha dado nombre a este trofeo. Si el barco ganador es de Corrubedo para norte, el trofeo se queda en Portosín, y si es para sur, se queda en Ribeira. Polo que este ano locerá nas vitrinas do náutico de Ribeira. Na entrega de premios estiveron, entre outras autoridades, o presidente do náutico de Ribeira, José Luis Torres Colomer, e o comodoro do Real de Portosín, Miguel Rebóreda.